Consello da Xunta deixou hoxe varios anuncios destacados en ámbitos como a sanidade, a innovación tecnolóxica e o apoio rural. Un dos anuncios a destacar tras o Consello da Xunta foi a tramitación do anteproxecto de Lei de Transformación Digital do Sistema Público de Saúde de Galicia para regular o uso das tecnoloxías no ámbito sanitario e reforzar a ciberseguridade. O obxectivo, segundo afirma o rexedor galego Alfonso Rueda, é incidir na aplicación das novas tecnoloxías na sanidade e garantir un uso seguro, ético e responsable. Coa necesidade de, por unha banda, seguir incidindo na aplicación cada vez maior, crecente, das novas tecnoloxías na sanidade, con todas as posibilidades que se supón, e ao mesmo tempo, como a consecuencia diso, regular perfectamente esa utilización das novas tecnoloxías, esa transformación digital que está chegando, xa chegou a sanidade, que vai aumentar moitísimo nos vindeiros anos. Por outro lado, Galicia liderará un vale europeo especializado en tecnoloxía cuántica no que participarán 9 países e que contará cun investimento de 14,3 millóns de euros co apoio da Comisión Europea. O proxecto impulsará a colaboración entre rexións, apoiará startups e PEMEs e facilitará a transferencia do coñecemento ao mercado, contando Galicia con 3 millóns de euros para desenvolver e probar tecnoloxías cuánticas en contornas reais. Galicia vai investir 3 millóns de euros entre GAIN e o propio CESGA, o Centro de Supercomputación Cuántica de Galicia, e os obxectivos son apoiar proxectos de PEMEs que queran desenvolver tecnoloxía cuántica na pequena e mediana empresa no tecido galego, despois intentar aplicar estas tecnoloxías cuánticas en contornas reais e, finalmente, acadar a transferencia de coñecemento, é dicir, a plasmación práctica, utilidade económica destas investigacións tecnolóxicas que parten da teoría. Do mesmo xeito, a Xunta destacou a mobilización en 2025 dunha cifra récord de 407 millóns de euros procedentes dos fondos agrarios europeos da PAC para apoiar o sector primario e o desenvolvemento rural en Galicia. Estes recursos son fundamentais para manter e fortalecer o campo galego e mellorar a calidade de vida no rural. Siguen sendo fondos fundamentais e por iso agora estamos facendo todo o posible como comunidade autónoma para o seu mantemento e simplificación, por certo, no período económico seguinte en Europa que se está decidindo agora mesmo neste ano 2026.